Filomena non é cambio climático, e non, non é clickbait. Escoitastes ben. E prometo vos que non son negacionista. Se agora mesmo estás con cara de que, quédate que te explico. Son Diego Ferraz, ambientólogo e oceanógrafo, e isto é Naturiza. E que aínda que a priori non se poida dicir que Filomena é produto do cambio climático, o que non se pode dicir é que non exista cambio climático nin quecemento global, porque nevase. Eu mesmo puxen un chío no que explicaba a diferenza entre tempo atmosférico e clima e un par de cousiñas máis. Deixo vos o enlace por aquí abaixo. Pero entón, por que dis que Filomena non é cambio climático? Filomena é só unha borrasca de alto impacto e por iso foi nomeada. Se non sabedes por que e como se nomean as borrascas, deixo vos un vídeo aquí arriba para que lle peguedes unha ollada. Spoiler, a seguinte borrasca que está a piques de chegar é Gaetán. Unha borrasca é unha zona de baixas presións que adoita traer moita humidade. E que pasou cando chegou a borrasca Filomena á península? Pois que o frío xa estaba, tal como di a Emmet neste comunicado, no que advirte dun episodio de temperaturas moi baixas. Quizáis se non estivese este episodio de frío polar, Filomena tivese deixado unha grande cantidade de choivas e non neve. Entón, que relación ten todo isto co cambio climático? Pois o episodio de baixas temperaturas, en principio, debeuse a unha debilitación do vórtice polar ártico, tal como aconteceu hai uns anos nos Estados Unidos. O gracioso é que lembro perfectamente a Donald Trump dicindo a ver ese quecemento global. Claro que polo que sexa non podo ver o seu Twitter. Pero por que se produce esta debilitación? Creo que moitos medios se liaron un pouco á hora de explicar as cousas. Obviamente, cando explicas o vórtice polar, podes tirarte horas explicando a diferenza entre vórtice polar e corrente chorro, que se quecemento repentino estratosférico, que se circulación termolina, etc. Dunha forma rápida, básica e sinxela e moi simplificada, podemos dicir que o quecemento global e, en particular, o quecemento dos polos e o consecuente deseo dos mesmos, altera este vórtice polar, que non é máis que unha grande masa de aire frío que xira en ambos polos, tanto no polo norte como no polo sur. Esta alteración exprésase na formación de meandros que fai que esas grandes masas de aire frío polar cheguen a latitudes máis baixas. Ao mesmo tempo, pode darse o caso que a mesma latitude, pero diferente longitude, haxa temperaturas anómalamente altas. Ao final, hai que ver o cambio climático como unha alteración do sistema climático, partindo de que este sistema está ou estaba en equilibrio e que prácticamente calquera alteración a gran escala vai ter unha repercusión. E un pequeno disclaimer antes de acabar. Sei que non hai un consenso total da evidencia científica da influencia que ten o cambio climático e quecemento global na alteración deste vórtice polar, pero sempre falo dende o que a maioría da evidencia e os estudos din. A dinámica atmosférica e a interacción océano-atmósfera é moi complicada e require de moitos estudos e modelos climáticos. Se vos gustaría que explicase algunha das cousas que mencionei ou como influen no cambio climático, ou queredes saber que é un cambio climático abrupto como Younger Dryas, ou a corrente do Golfo que fai que o clima na Península Ibérica sexa máis cálido que na mesma latitude nos Estados Unidos? Se queredes saber todo iso, podes facermo saber nos comentarios. Grazas por chegar ata o final do vídeo, unha aperta e abur!